Ola xente, aquí estamos outra vez facendo outro vídeo sin ánimo de meterse con ninguén, eso sempre, que eu gustame respetar a todo o mundo, tamén me gusta que me respeten a min, pero o noso presidente da Xunta, o de todos os galegos, sigue co RQR de que lle hai que dar prima aos médicos de cabeceira para que agilicen as altas. Pero non imos ao fondo da cuestión. Sigue RQR, porque hoxe ainda li nos medios de comunicación escritos que hai que darlle ese plus aos médicos. Agora xa case puñemos os médicos de cabeceira en duda por o tema das altas, e bueno, esa maneira. Pero eu, xa digo, intento facer un vídeo un pouco ameno, pero eu non me meto con ninguén, simplemente me parece que iso non me parece ben, porque o problema das altas e das baixas dos pacientes non está en que os médicos de cabeceira, a ver, o médico de cabeceira vas ali, pídele a baixa ou dache a baixa porque a necesitas, pero o que pasa despois, se che pide unha prueba no clínico, Santiago de Compostela, por exemplo, no meu caso, ou no caso de xente que conozco por aquí arredor, é que teño boa información. Pero bueno, vámoslo deixar aí. Que pasa? Que despois pides ali para facer unha resonancia ou un TAC e tes 8 meses de espera. Entonces, como lle vamos a exigir a un médico de familia que a un paciente lle dé a alta sin saber que é o que lle pasa realmente? Entonces, claro, o choio é moi sencillo. Cando un médico de familia pide unha resonancia ou un TAC, pois ten que haber xente suficiente para que en 3, 4, 5 días se faga esa prueba. Entón, o médico da cabeceira obtén os resultados e di, bueno, pois tes que seguir de baixa ou hai que facer outra prueba máis. Pero non, botámoslle a culpa aos pacientes, agora case lle están botando presuntamente a culpa aos médicos de cabeceira que alargan as baixas. Hombre, xa está ben de culpar aos obreros e de culpar aos médicos de cabeceira, que a cada paso dáselle máis traballo de oficina e 5 minutos por paciente. Iso xa é tratarnos como de cobayas, pero bueno, iso xa non vivimos engañados, xa sabemos o que fai presuntamente o noso conselleiro de Sanidade, que a empresa dos Sergas ten que ter beneficios, non pode ter pérdidas. Entón, claro, cando vas ali e solicitas algo, non, conozo xente que está en espera, que esperou para facer unha resonancia magnética 8 meses. Cuidado, 8 meses, que non é unha broma, unha resonancia magnética faise en 5 minutos. Pero bueno, deixemos xa ou pasemos ao seguinte. Agora, para operarte, vas ao médico, ao médico de familia ou doutor, é igual. E dis, pero que levo xa 3 meses en lista de espera. E, en conto a este caso, pensa que che di, bueno, pero iso non é moito, porque mínimo de 6 meses para arriba. Entón, se estás de baixa, necesitas operarte, é mínimo de 6 meses para arriba, despois o que lle colgan. Entón, cal é o problema? Moi sinxelo, hai que invertir diñeiro, inyectar millóns de euros á Seguridade Social e agilizar operacións, agilizar diagnósticos, e non lle boten a culpa aos médicos de cabeceira, nin lle dean prima aos médicos de familia, que os médicos de familia xa dixeron ben claro que non lles interesa esa prima. Pero non, aquí sempre, entonces claro, encontraste con sorpresas, como por exemplo, un paciente que foi 2 veces por urgencias ao clínico e non lle encontraron nada. O paciente, e desto teño información veraz, o paciente, sígase encontrando mal, tuvo que ir a unha clínica privada, fixeronlle a resonancia ou TAC, unha desas dúas cousas lle fixeron, e como era urgente, dixeron, dámosche nun pendrive os resultados, e vaite por urgencias que ti estás a pique de que che día un ictus, que tes un bulto, un coágulo de sangre nunha perna. Porque dunhas das 2 veces que foi por urgencia dixeron que non tiña nada. Dixeron, jolín, para unha segunda facédenos un TAC ou unha resonancia, porque ademais é unha persona con antecedentes. Dixo, non, é que a resonancia é mínimo 1 ano de espera. O sea que esta persona xa podía morrer. E resulta que, claro, o que ingresaron quedou unha observación, despois dinlle, imos facer unha resonancia ou un TAC a ver que hai logo aí. O sea,
primeiro gastou os 500 euros. Se este paciente non ten os 500 euros, pois morre, así sencillamente, porque dalle un hitos e aquí vamos. Entonces agora está seguido e demostrado que a vida dun paciente vale 500 euros. Entonces, señor conselleiro do Sergas, de Sanidade, bueno, do Sergas de Galicia, home, poñas as pilas e deixen de escribir no periódico e salir na televisión chamándolle aos traballadores delincuentes, ou pouco máis que delincuentes, porque collen as baixas todas o lunes. Non, haberá xente que colle as baixas o lunes, non digo que non, pero non todo o mundo é así. Entón, un budo donde o teñen, en Santiago, porque se vas por urgencias non te miran como é debido, vaite para a casa, nese medio dache un llullo e adiós pampa mía. Hasta outro día, xente.